Con máis ou menos brío, os carros do folión de Chantada toman a saída. Os carroceiros esmeráronse un ano máis na súa preparación. Escenarios móviles sobre os que se representan labores do campo. Aquí, a semente do centeo. Sempre optamos por labores do campo en vez de por grandes construcións. Gústanos facer fincas relacionadas con temáticas relacionadas coa zona. Neste outro, unha malla tradicional nunha aira. Con mallos, antes de aparecer as máquinas, un palleiro, imos facer un palleiro, imos facer fariña e un pouco toda a elaboración do que era o pan antes. Ou nos que se reconstrúen edificios enlleiros da zona. É a representación dunha casa antigua que hai aquí nun pueblo que se chama Arcos, que é a casa da súa torre. No seu día, facían unha recolecta moi grande de mazás e construían as súas propias caixas para envasar as mazáns. Está dando unha volta ao que é o folión de carros e cada vez represéntase menos o agrario e represéntase máis a antigüedade dos edificios, pero todo é un simbolismo, unha identidade dun pobo que se representa un día ao ano. O desfile das xugadas que tiran dos carros foi a novidade desta edición. Veñen de León, veñen de Asturias, precisamente este ano temos 4 xugadas de Asturias, son xugadas ben preparadas porque están acostumbradas ao tiro animal, ao arrastre, como podedes comprobar os gandeiros exíbense e gústalles esta tradición, vamos. Un encontro cultural e festivo de fonda tradición que conta co respaldo da Deputación de Lugo. Da Deputación queríamos estar aquí apoiando non só na celebración do folión neste día, sino tamén nas xornadas de estudio da nosa tradición e da nosa antropoloxía que se desenvolveron con anterioridade. Un placer disfrutar desta festa e convidar a todo o mundo a que se non veñen este ano se acheguen no vindeiro. Para el año que viene me voy a montar en un carro. O secular folión, que se alongou ata primeiras horas da madrugada, é o arranque das patronais de Chantada. Este para min é o día máis grande das festas de Chantada. Despois ven para rematar o martes a festa de empanada, pero polo que acabamos de ver os carros deste ano dunha excelencia extraordinaria e que, bueno, pois a Chantada está chea de xente. Este ano vimos desfilar todas as xugadas antes de enganchalas aos carros, desfilaron por aquí polo medio da xente, todas elas dunha maneira extraordinaria que lle gustou moito a xente. Esta festa é espectacular porque non se dá en ningún sitio de Galicia e creo que de España, son uns carros únicos. O folión de carros de Chantada será obxecto de análise nun curso de verán da Universidade Nacional de Educación a Distancia.